Ricardo Carballo Calero foi crítico literario, filólogo, historiador da literatura galega, lingüista, novelista. Adicámoslle as letras galegas deste ano. Naceu en Ferrol o 30 de outubro en 1910. O seu pai era Gabriel Ricardo e a súa nai María Dolores. A súa familia era grande e tiña 4 irmáns. Foi á escola na cidade de Ferrol. Estudou nun segundo colexio dirixido polo escritor Manuel Comellas. Estudou bacharelato por libre. A súa primeira escola estaba na Rúa Magdalena. Fixo a carreira de Dereito en Santiago. As súas notas foron de sobresaliente, rematouna en 4 anos. Polo que fixo a súa carreira en 4 anos en vez de 5. Foi o encargado de pronunciar o discurso de inauguración do curso 1930 ou 1931. Ao chegar a Santiago entrou a formar parte do Seminario de Estudios Galegos. Creado no ano 1923 co obxectivo de estudar e divulgar o patrimonio e a cultura galega. Neste grupo, Ricardo chegaría a ser conselleiro e secretario xeral. En Santiago realizou o servizo militar obrigatorio. Un ano despois participou na Guerra Civil. Foi detido e condenado a 12 anos de cárcere. Regresou a Galicia e entrou a traballar no colexio Fingoi de Lugo, onde estivo como profesor e conselleiro delegado durante 15 anos. Coordinou o Centro de Estudos de Fingoi, que publicou libros en galego. Xente da Barreira é a primeira novela en idioma galego publicada despois da Guerra Civil. A novela contase a historia dunha familia fidalga rural, os Frades de Eirís. A obra As pitas baixo a choiva narra un feito que lle aconteceu cando era neno. Intentaba meter as pitas no galiñeiro para que non se mollaran. Ao final acaban todos mollados. O relato foi publicado na revista Lar no ano 1952. Na obra Catro pezas, publicada pola editorial Galaxia en 1971, recóllense obras teatrais. A parte das zocas. Unha das pezas desta obra teatral é quizáis a máis coñecida e representada. A obra Os contos populares da provincia de Lugo foi recollida polo profesorado de primaria. Foi publicada polo Centro de Estudos de Fingoi. A súa primeira edición é de 1963, cun total de 300 contos. Entrou a traballar como profesor no Instituto Rosalía de Castro de Santiago en 1965. Aprobou as oposicións á Cátedra de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostelá, sendo o primeiro en ter esta especialidade. En 1966 apareceu publicada pola editorial Galaxia a primeira edición da obra Gramática elemental del gallego común. Un material didáctico inexistente neses anos e que sería reeditado 7 veces. A novela Escorpio publicouse en 1987 por Sotelo Branco Edicións
e acabou ao Premio da Crítica de Narrativa Galega dese mesmo ano. O texto contén numerosos elementos autobiográficos do propio Carballo Calero.